Din estar xa cansos dos estragos que os xabaríns están a facer nas súas leiras. Non é a primeira vez que se producen, aínda que nas últimas semanas foron a máis, destrozando boa parte do millo plantado. Cansados destes putos jabalís, que isto é unha desgracia moi grande, moi grande. Cansados porque alá abaixo que sempre é onde dá o millo de verdade. Bueno, así para os animales, claro, para o suministro da casa. Non podemos botar ningún por culpa do jabalí, que é unha verdadeira pena, pero non é nós, é todo o mundo, todos os veciños. Hai un chaval aí adiante que ten animales, bastantes, moitos animales, é dicir, creo que foi ano pasado, que lles trozaron, bueno, centos e centos de ferrados porque botareiras de fora. Vale, de todo o que no monte sobra non hai que comer. Tamén baixan as vacas do monte, e as vacas do monte andaban pola cartera de moldes. A instalación de peches ao terreo co fin de impedir o paso dos xabaríns tampouco é solución. É sarrando, pero non hai sarradeira para ese animal. Este ano nos matámonos aí o meu marido, con alambres de picos, foi unha verdadeira pena. Como tiña escalasado a sarrar, pero claro, o jabalí prefiere quedarse en fusiño antes de non entrar á leira, despois de saber que vai. O parecer non é un caso aillado na zona. Sabedes que os ten, e de por esa carteriña do hospital, que a veces as leiras todas esplijadas. Sí. Sin embargo, un veciño meu que o ten aí diante, José de Lixó, ainda non entraron. E xa non bota ninguén así pola parte de Giño por aí, din que xa non botan porque, claro, hai moito animal de Dios. E no Ayuntamento do Son, bueno, terrible. Ademais, as denuncias presentadas ante as Consellerías de Medio Rural e Medio Ambiente tampouco surten o efecto agardado. Moita tramitación e escasas axudas, que apenas dan para cubrir gastos. Axudas de momento nada, aquí nada. Diz que sí. Nada. Traballa gasto, que leva moito gasto encima. Porque as herbicidas costan os cartos. O maíz costa, xa non botamos a conta o traballo da persona. Pagarlle ao trator e todo, en fin. É para quedar sin nada, sin ter que lle dar aos animales. Papaleos, se había maneira, estuvo a miña filla mirando a ver se había maneira. Nada. Nada. Pero ni nós, ni nadie.